E aquí estamos na favela do Vidigal, na que acabamos un pouco por casualidade, porque collemos un hostel que nos recomendou un amigo, ao que estamos moi agradecidos, e resulta que está no medio desta favela. A ver, como é o tema de visitar unha favela, aloxarse nunha favela? Pois neste caso, a favela do Vidigal está cada vez máis acostumada a ver turistas, ben porque hai aloxamentos nela, e ben porque se sube por aquí o Morro dos Dous Irmáns. Entón, pois, non é raro ver por aquí algún estranxeiro. Si que é verdade que nos movimos de forma totalmente independente, a sós, de día, de noite, e con todo o que temos en riba nosa non tuvemos ningún solo problema, pero nos movimos como polas calles máis principais e solo nos salimos de aí, pois, 4 ou 5 veces. En Río hai dúcias de favelas, máis de 2 millóns de persoas viven en favelas. Non vou a dicir que non é perigoso moverse de forma independente por elas, sobre todo nós como turistas que non sabemos ben por onde movernos. Entón existen varias opcións. Ben, que te veñas a un sitio que xa sabes con seguridade que non hai problema, como pode ser aquí o do Vidigal. Punto número 2, existen tours, pero hai moitos tipos de tours. Tes tour nos que che enseñan a parte máis cultural das favelas, e tes tours nos que te meten nun coche e vas sacando fotos desde ali. A verdade é que eu non quixen facer ningún. No, bonito se foi. Este segundo tour a min especialmente non me gusta. Non me gusta porque nos contaba aquí unha compañeira que viviu varios anos nunha favela que cando empezou o turismo dentro delas facía sentir violenta ver como xente dentro dun coche lles iba sacando fotos como se foran animais. Entón eu personalmente ese tipo de tours non me gustan, pero existe a posibilidade de facelos. O bo dun tour é que te meten por zonas que saben que podes gravar, que podes ir con toda a seguridade, e no caso de que ese día ou eses días pois non sexa aconsellable por aí, eles teñen os seus contactos e teñen as súas maneiras de saber que hoxe non. Sempre asegurarse de onde te metes. Axudou moito a policía pacificadora a tranquilizar un pouco as cousas dentro das favelas, que estiveron moito tempo pechadas, sobre todo o turismo. Entón o anterior goberno sí que foi unha cousa boa que fixo. A nosa... estamos no hostel no que nos estamos, a verdade é que hai unha chica moi maja que nos invitou a unha festa o venres pola noite. E claro, describíndonos a festa, ela díxonos que íbamos a chegar ali, que nós íbamos con ela, que non había ningún problema, que seguramente chegaría un grupiño de rapaces con armados, pero que non iba a haber ningún problema, que eles estaban ali ao seu aire, que non se iban a meter con nós en ningún momento. Ao final, que pasou? Pois que nos dixo que non sei que problema da policía, que iba a andar por ali, entonces que non se comprometía a levarnos. Así que, en resumo, recomendo polo menos virte a favela do Vidigal, se non é aloxarte a dar unha volta, podes contactar un tour, que existen varios que están moi ben, para coñecer a favela da Rociña, que é a máis grande de América. Punto número 2, lee un pouco e infórmate un pouco vendo algún documental, que hai moitos moi bons, sobre o tema das favelas, porque é moi interesante, e hai que ter en conta que unha gran parte de Río viven en favelas e son xente traballadora que simplemente non se pode permitir pagar unha vivenda no centro de Río e que vive aquí e que leva unha vida totalmente normal. Toda a xente que vive na favela non son narcotraficantes, nin ladróns, nin están relacionados co tema das drogas. Hai moita xente que simplemente vive aquí o seu día a día porque é o lugar onde se pode permitir vivir. E se algo hai conocido de Río son as escaleiras de Sélaron. E por que estas escaleiras aquí? Sélaron era o apelido dun artista chileno que foi quen as diseñou e decidiu ir traendo unha baldosa de cada sitio que iba. Entonces foi traendo unha baldosa de cada sitio e en honor ao pueblo que o recibiu cos brazos abertos, por fixo isto aquí. A verdade que é moi chulo.
aquí vamos a ver unha das catedrales máis impresionantes que eu vin na vida. E non sabía nin que existía. Catedral Metropolitana de San Sebastião de Río de Janeiro. Inspirada nunha pirámide azteca, pero bueno, de base circular. Ímolo ver agora por dentro. Este é o Sambódromo, que todo o mundo coñecerá porque as míticas fotos onde se ven desfilando por aquí e aí arriba a xente mirando. A samba nace por aquí e ten raíces africanas. E durante o carnaval, como non hai fútbol, pois o que fan é que desfilan por aquí, hai escolas de samba que funcionan similares ás escolas de fútbol de aquí. A ver, vou enseñar aquí un par de vestidos. Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción. E non te perdas o próximo capítulo, onde nos iremos a Manaus, capital do estado do Amazonas.